Moi boas noites ou tardes a todos, señoras e señores, autoridades, amigos. Benvidos á 19ª edición dos premios El Progreso ao Deporte Lucense. É un placer para min estar un ano máis nesta cerimonia, nesta gala aquí en Lugo, nesta gran festa do deporte, unha tarde que vai ser de recoñecemento a deportistas consagrados e tamén a eses novos talentos que auguran un gran futuro para todo o deporte da provincia de Lugo. Eu creo que vai ser unha noite moi especial, chea de emocións, na que moitos ides ver premiado o voso traballo destes últimos meses, dos últimos anos, porque ao final, facer deporte na vida xa debería ser de por sí un éxito persoal de cada un. Pero aínda por riba, se destacas nun deporte concreto, grazas ao teu esforzo, a tua paixón, ao teu traballo, pois eu creo que son valores e ao final trátase de ter saúde e sobre todo de aprender e mellorar na vida. O deporte é diversión, é saúde, é aprender dos éxitos e, sobre todo, tamén saber sobrepoñerse aos fracasos. Premiamos hoxe os deportistas máis destacados en 30 categorías e, ademais, hai 2 premios especiais. Veremos quen se leva este ano o galardón ao deportista lucense do ano, un premio que o ano pasado recolleu Adrián Pirata, o xogador de fútbol sala que esta temporada segue na elite da Liga Nacional. Imos comezar cos recoñecementos na primeira categoría, ímolo facer por orde alfabética, así que para comezar a entrega de premios voulle pedir a presenza no escenario do meu colega Marcos Rodríguez, xefe de Deportes del Progreso. Imos co primeiro galardón para a categoría de atletismo neste 2025, o premiado é Fernando Ballines. Unha promesa no lanzamento do peso español. Fernando foi bronce no Campeonato de España Sub-23 e bateu o récord galego cun lanzamento de 16 metros e 63 centímetros. Hoxe non nos pode acompañar, así que vai recoller o premio o seu pai. Parabéns para Fernando, dámolle todos os eitos ese forte aplauso. Seguimos con disciplinas de velocidade, pero neste caso sobre 4 rodas. En automobilismo, o gañador este ano é Adrián Díaz. Adrián é un dos grandes pilotos do país. O seu nome está na Copa Toyota, no Rally Princesa de Asturias ou no Rally San Froilán. Así que parabéns para Adrián e dámolle ese forte aplauso. Gracias, Marcos, por acompañarnos nesta primeira quenda. Para facer entrega dos seguintes galardóns, imos pedir agora a presenza no escenario da portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular en Lugo, Elena Candia. Grazas, Elena. Imos cun deporte tan querido e con tantos seguidores en Lugo como é o baloncesto. O gañador este ano nesta modalidade é Néstor Viño. Queden co seu nome porque Néstor é a gran perla do baloncesto masculino en Lugo. Dende o pasado mes milita no Centro Básquet madrileño e no seu haber acumula campeonatos e subcampeonatos galegos en diferentes categorías. Ademais foi o MVP na primeira xornada do Campeonato de España Júnior. Así que ten un futuro por diante enorme. No balonmán, outro deporte moi asentado e querido na nosa cidade, o premiado é o equipo lucense Alevín Mixto. Estes rapaces e rapazas están afeitos a dar alegrías ao club. Esforzo, talento e ilusión son os ingredientes principais deste equipo. Realizaron unha excelente temporada entrando entre os 8 mellores equipos de Galicia. Este recoñecemento será un acicate para seguir traballando moi pero que moi duro. Veña, subide todos ao escenario. Ahora sí damos ese forte aplauso a todos eles. Moi ben, chicos, xa podedes volver ao voso asento. Vigilade a ver quen leva o premio, Grazas, Elena, tamén, pola tua colaboración.
Imos continuar para facer entrega dos seguintes premios. Pido agora a presenza no escenario de José Luis Fernández Astray de Gadis. Subímonos ao cuadrilátero e na categoría de boxeo o gañador na edición deste ano é Wilfer Faña. O púsil do Boxing Cidade de Lugo repite galardón por segundo ano consecutivo. Un premio que supón a recompensa a moitos anos de traballo e tamén de esforzo. Aí ven Wilfer, damoslle ese forte aplauso. Imos con modalidade de capacidades especiais. Nesta modalidade o gañador é Nicolás Martínez. Nico é esforzo, traballo, capacidade de superación, responsabilidade, loita. Leva a esencia do deporte en riba. Campeón do mundo de paracanoe na categoría KL13 Senior con só 19 anos e xa ten a vista posta nos Xogos Olímpicos dos Ángeles. Así que, Nico, parabéns. Nico, vente pa aquí. Eu de vez en cando collo un micrófono. Escoítase, a ver se nos escoita. Hola, hola. Escoítase, non? Bueno, eu quería ter un pouquiño de tempo para Nico, porque primeiro de nada quero que saibades que ven desde Sevilla, onde ele está concentrado exclusivamente para recoller este premio. Así que só por ese detalle eu creo que mereces este outro aplauso. Espera. Este ano pudente ver na televisión como gañabas ese mundial. Foi espectacular esa carreira. Recibín a chamada dun amigo que temos en común, que é un traumatólogo no Hospital de Burela, como é José, que eu sei que lle debes moito, porque a túa é unha historia de superación, perdiches unha perna, tiveches moitas adversidades, e eu quería, Nico, que desde a túa responsabilidade e os teus éxitos, que consello lle darías aos nenos que se frustran no deporte? Que lles dirías a todos eles? Pois a ver, eu diríalles a todos os rapaces que están comenzando que unha frustración que é parte do proceso, que todos nos frustramos desde que somos pequenos hasta que estamos aí arriba no podio mundial, pero que disfruten todo, porque incluso esas pequenas frustracións que poden ter, cando un día, pois de repente, non podan seguir facendo ese deporte, por calquera cousa da súa vida, pois van botar todo eso de menos, tanto as frustracións como momentos malos, e sobre todo que disfruten do día a día, que se sean felices e que fagan deporte que é moi bonito. Superou ese mal momento, traballa nese centro de tecnificación e está estudiando enxeñería. Ti serías o fillo perfecto, Nico. Moitas gracias por vir e fortes aplauso para él. Grazas. E ollo porque apunta medalla nos Ángeles, así que imos quedar todos co seu nome, con Nico Martínez. Bueno, quero pedir agora que suba ao escenario Olimpia López, su delegada do Goberno en Lugo, para entregar os seguintes premios. Grazas. Imos cun deporte moi vistoso e moi exixente como é o ciclismo. Nesta modalidade o gañador este ano é Diego Álvarez. Corredor do Aerodynamics Academy Team de Castropol, foi segundo no Campeonato de España contra o reloxo na categoría 40B e prata na Copa de España Máster. Estes son os fitos dunha temporada con moito lustre pro ciclista lucense. Aplauso para Diego Álvarez. Poñémonos en garda porque imos coa modalidade de esgrima. En esta disciplina o premiado é Nuno Fernández Piñeiro. Con só 9 anos é subcampeón galego e o ano que ven dará o salto a categoría M11. Sen dúbida un valor seguro para o Club Lugo Esgrima, así que ese forte aplauso para Nuno. Moitas grazas, Olimpia. Seguimos con estes premios El Progreso o Deporte Lucense nos que participaron moitos lectores, xa que nestas semanas
emitíronse máis de 118.000 votos a través da edición digital del Progreso. Unha exitosa participación que se mantén ao longo destes anos nun evento que conta co patrocinio do Concello de Lugo, a Xunta de Galicia e tamén Gadis. Como xa lles dixen, son 30 categorías que esta noite reciben o seu recoñecemento, así que ademais de conceder os galardóns máis importantes, teremos o Premio Deportista Lucense do Ano e tamén o mellor equipo da temporada. Continuamos. Para entregar os seguintes premios, pido a presenza no escenario de Manuel Otero, xefe de deportes da Xunta en Lugo. Imos co deporte rei, o fútbol, e o premio nesta edición é para Andrés Castrín. Recolle o premio o seu irmán Pablo. Andrés formouse nas categorías inferiores do Lugo, Viveiro e Vilalbés. É un defensa central portentoso que xa debutou co primeiro equipo do Lugo con 18 anos. Esta é a súa segunda temporada no Sevilla, onde xa debutou tamén na primeira división. Fortes aplauso para Andrés, neste caso co seu irmán Pablo. E despois do fútbol, ven o seu irmán pequeno, o fútbol sala, en este ano a premiada é Aroa Rodríguez Mosteirín. Aroa brilla con luz propia no grupo Fórmate Vilalba e tamén nas inferiores da selección española, onde xa é un habitual, pero é que Aroa leva tamén a calidade no seu ADN. Imos lle dar ese forte aplauso a Aroa. Aroa, espérate, Aroa. Vente pa cá. Tocouche falar un pouquiño. A ver, e este que me vai preguntar agora, non? O ano pasado, quen levou o premio mellor deportista en Lugo? Mi hermano. Home, xa me fastidiaxe esa sorpresa. Ella que ela é a irmá de Pirata. Bueno, vos cando estades na casa, o deshogar, a ver, hai un pique continuo, non? Un pouco. E quen? Quen lle fai o cano a quen? Yo. Tía él, non? Está claro. Bueno, imos lle dar un forte aplauso a Aroa e moitas gracias e parabéns, eh? Gracias. Veña. Grazas, Manuel, pola colaboración. Bueno, chegados a este punto, imos facer a primeira pausa nesta entrega de premios para desfrutar da actuación de Marcos Valdemar. Xa temos contrastado que a provincia de Lugo é unha potencia en deportistas de alto nivel, pero é que no espectáculo non quedan atrás Marcos, que é campeón de España de maxia, nada máis e nada menos. Así que seguro que imos desfrutar ca súa actuación. Con todos vostedes, Marcos Valdemar. ¡Ay, Dios! ¡Qué tensión que había no ambiente! Joder. Perdón, ¿cómo te chamas? Rocío, chámame Marcos, prométoche que non te volvo a asustar nunca máis na vida. Rocío, mete a mau e dille a todo o mundo que hai aquí dentro. Levanta o que te vexa todo o mundo, di, que hai aquí? Cartas. Cartas. Un sonido de sorpresa atronador acaba de sonar aquí, eh? Cartas de mago, perfecto. Hai algo máis dentro da bolsa, Rocío, si ou non? Mete a cabeza a berra, di, non! No. Perfecto, non hai nada dentro da bolsa, que tal? Como estamos todos ben? Hola, vamos a arrancar con un xogo que se fai con unha bolsa e unha baralla de cartas. Alguén trouxe unha baralla de cartas? Rocío. Un aplauso para Rocío que me trae a baralla, por favor. Ven. É que te queren ver, Rocío. Mira, súbete aquí conmigo. Vamos, que temos moita prisa, mira. Vamos a cambiar isto por isto. Perfecto. Coñecedes a baralla de póker, sí ou non? Bueno, contovos unha cousa porque os vexo un pouco apagados. Isto non é Netflix. Estou aquí, non hai unha pantalla. Se vos pregunto, coñecedes a baralla de póker, sí ou non? Os do fondo tamén, sí ou non? Mais ou menos, perfecto. Mirade, collede unha carta por aí, tréboles, corazones, diamantes, unha cartiña calquera. Aí está. Como é o teu nombre? Tomé, vou non recordar. Por aí, colle unha carta. O teu nome? Jorge. Tomé, Jorge. Recordade as cartas, vale? E por último, por aquí, o teu nome? Olimpia. Tomé, Jorge, Olimpia. Da igual, xa sei que non estades vendo as cartas, pero ahora ides entender todo, vale? Tomé, pon a tua cartiña por aquí. Aí está. Jorge, perfecto, pon a tua carta por aquí. Xa me acordaba, era para que me dixeras outra vez. E Olimpia. Perfecto, Olimpia, pon a tua carta por aquí. Aí está, as 3 cartas perdidas nunha baralla. E por último, a nosa espectadora que vai abrir a bolsa. E fíxate que vai pasar todas as cartas dentro da bolsa. En un momentiño vai a pechar a bolsa, vai facer así cas súas mans para tapala por riba. Exacto, está baixo a miña influencia ahora mismo. Vai empezar a facer así, como se lle importase moito o que está facendo. Tampouco te emociones, está ben así, mira. Contovos o que vai pasar. Vou vir ca miña man así, vou entrar, e vou facer... Fuaa!
Eu vou sacar as 3 cartas elexidas. Davos igual, non? Se iso pasa, sabedes que vais a acontecer aquí. De repente un sonido encherá todo a actuación, as luces papadearán, a xente volverase tola. Un aplauso increíble. Ti, por exemplo, vas te levantar e vas me dicir «Guapo!» Entendemos o concepto, non? Se alguén máis se quere levantar, non vos reprimades, poderos levantar tamén. Sí ou non? Vamos contar de 10 a 0. Mira, apunte por aquí. Oxe, camán esquerda, que é un día especial. Sabedes contar a 10 a 0, non? O de Netflix, acordadevos. Sabedes contar a 10 a 0, non? Perfecto. 10. Abre, levanta un poquinho. 9. 7. 5. Outro día saquei 5. Por sorte xa hai 3. Tome, cal era a tua carta? O rei de picas. As picas como son, Tome? Un rombo. Bueno, pois son os rombos, as picas son outras, pero por sorte era o rei de rombos, non? Está ben. É o que ti queiras. O rei de rombos está ben, non? Efectivamente. O rei de rombos, nada mal, nada mal. Gardade para o final, que se sale mal despois, cuidado. Jorge, cal era a tua carta? O 5 de corazóns. O 5 de corazóns, sí, señor. E queda unha. Acordádevos, se sale, sobre todo ti, acordádevos, espectacular. Se non sale, sabedes que vai pasar? Pois exactamente o mismo, porque viñamos aquí a pasalo ben. Vale. Cal era a tua carta, Olimpia? O Joker, non? Non había outra. Algúns días fallo, Olimpia. Pero como vale por todas, mira, fago así, efectivamente. O Joker! Moitas gracias. Ai, Dios. Encántame cando sale así espontáneo, de guapo, é espectacular. Que tal, estálo pasando ben ou non? Hoxe para moitos de vos é un día importante, un día de recoñecementos, de premios. Eu lembro os meus primeiros días na Maxia, lembro como empecéi. Empecéi non porque me regalasen ningún xogo de Maxia, nin porque vira Harry Potter. Empecéi porque na miña familia houve un gran mago que foi o Conde de Valdemar. Este mago tamén foi lucense, recorreuse 69 países facendo Maxia, era espectacular. Eu tiña só 3 ou 4 aniños, escoitaba esos milagros e volvíame tolo. Decían que fixo así e parou o tráfico no Golden Gate. Non sei como se fai eso. Tamén decían que collía un trozo de papel de periódico e transformaba nun billete de 1000 pesetas. Por eso me fixen mago eu. Pero de todas esas cousas que decían, que eu flipaba cando tiña 3 anos, decían que podía facer nevar aquí dentro. Imaginadesvos que neva aquí dentro. Bueno, algún día, non? Tamén hai que baixar a expectativa. No. O caso é que para iso hai que vir ao teatro. Hai que vir ao teatro cando veñades fágolo. O tema é que con esos recordos son os que me fixeron a min ser mago. E de recordos vai a cousa. A min tamén me encantaba o deporte, fixen moitísimos deportes de novo, e un deles que fixen co que me obsesionei foi a pesca. Teño aquí os do fondo, ahora pasarei por aí un pouco e de lo ver, é un anzuelo de pesca. Eu volvíme un tolo deso, fui a campeonatos de España, campeonatos do mundo de pesca, un montón. E creo que eso me fixo ser tamén un tío máis tranquilo, de algún modo, esos recordos. Non vos lo deixo ver ben, porque teño aquí 4 fíos, pero solo un deles está atado verdadeiramente ao anzuelo. Os outros 3 non. Entonces vou vos contar o xogo que imos facer ahora para cerrar isto. Eu vou ir acercándome a onde vos, separarei os fíos, e cando me acerque, imagínate que me achego a ti, escollerás un dos 4, e cando teñas agarrado farei 1, 2 e 3. O xesto non dá lugar a dudas. A de 3 tirarás forte, non? Non me tires no 2 e non, senón no xesto. Xenial. Entendeuse, non? Davos igual este tamén, non? Está ben, pasa nada. Para que vos importe un pouco máis e darlle un puntiño de tensión, vou meter na boca.
Bueno, por sorte seguimos vivos un día máis. Moitas gracias. Despois deste momentiño de tensión, ahora que xa todos apretastes os cus nas sillas e xa perdestes a tensión, deixemos que sigades cos premios, con este presentador fabuloso que temos. Vémonos ahora. Ese aplauso forte para Marcos, que logo vai volver con unha segunda actuación. Bueno, continuamos con nosa gala. Para entregar os seguintes premios reclamamos a presencia de Rubén Arroso, premio Teniente Alcalde de Lugo. Grazas, Rubén. Imos cun deporte que precisa moita concentración e acerto. Falamos do golf. En este 2025 temos que destacar a Rubén Anjo. Trátase dun dos máis experimentados golfistas lucenses e con máis renome no panorama galego nacional. Así que aí chega para darlle ese forte aplauso e llorosos parabéns a Rubén. Moitos parabéns, Rubén. Pasamos agora a hípica, unha disciplina na que o tándem entre o cabalo e o xinete convértese nun só elemento. Nesta ocasión, o premio vai para Ainara Vilariño. O lombo da súa egua, Sarria Domiño, Ainara conseguiu a medalla de bronce no Campeonato de España de Raid. Atesora inteligencia e, sobre todo, un gran potencial. Así que, ese forte aplauso para Ainara Vilariño. Parabéns, Ainara. Grazas, Rubén, pola túa colaboración. Pedimos agora axuda ao concelleiro de Xuventude e Deportes, Jorge Bustos. Lembra, Jorge, 5 de corazóns, Digo por se logo cando volva, Toca defenderse. Na categoría de judo, a premiada este ano é Candela Costa. Candela é unha referencia do judo en España, medalla de bronce en categoría cadete 40 kilos, no Campeonato de España e campeoa galega tamén e campeoa da Supercopa. Así que, forte aplauso para Candela. Despois do judo, centrámonos noutra arte marcial. Falamos do karate, onde a premiada é Uxía Folgueira. Estandarte da Escola Deportiva Xihan é unha revelación no tatami nacional que soña con formar parte da selección española. Reto que ben seguro acadará porque talento e perseverancia non lle faltan. Parabéns para Uxía. Ben, falamos do judo, do karate, non podemos esquecernos do kung fu. En esta modalidade a premiada é Paula Fernández Abuín. Paula milita no Club Kung Fu Lugo. Ali coidan dela sabedores do seu grande potencial. Foi a mellor júnior da temporada, facéndose co bronce no Campeonato Ibérico. Así que, ese forte aplauso para Paula. Moitas grazas, Jorge. Continuamos coa entrega de premios. Vou pedir a presencia agora no escenario do vicepresidente da Deputación, Efrén Castro. Home dos halagos, Bueno, despois das artes marciais, non podemos pasar por alto un deporte tan tradicional como é a loita. En esta modalidade o gañador é Kevin Cuba. Kevin ten 18 anos e non parou de agrandar o seu palmarés. Bronce no Campeonato Senior, bronce no Torneo Internacional de Xoves Promesas na categoría sub-23. Desde logo un valor seguro pro Club Loita de Vilalba. Ese forte aplauso para Kevin Cuba. Continuamos coa cerimonia, volvemos aos deportes de motor. En motociclismo, a gañadora do galardón este ano é Elena López. Elena é a actual subcampeoa de España en cross country. Elena ten unha traxectoria meteórica que promete e augura grandes éxitos.
Ese aplauso para Elena López. Moitas gracias, Efrén. Seguimos con máis premios. Agora, para entregalos, pido a presenza no escenario de Javier Vázquez Nodal, director territorial de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia. Imos coa natación. Este ano, polos méritos que fixo, a premiada é Sofía Mourenza. Sofía é unha das grandes ollas do Club Portamiñá, campeoa de España Júnior en 200 estilos e no 100 braza. Sumou outras 2 medallas de prata no 50 e no 200 braza, así que este ano non pode ser máis completo. Ese aplauso para Sofía Mourenza. Continuamos, aínda nos quedan moitos deportes. O premio máis importante tamén e o momento máis emotivo da gala. Imos con outro deporte que non deixa de gañar adeptos, que non probou aínda xogar ao pádel. O premiado este ano nesta categoría é Roy Otero. Roy foi un dos grandes protagonistas do Campeonato de Galicia nas categorías menores e, pese a súa xuventude, Roy demostrou todo o seu talento entre as 4 paredes. Así que, ese aplauso forte para Roy. É o turno agora do piragüismo. O gañador nesta modalidade é Iago García. Membro do Kayak de Foz, formou parte da selección española no europeo deste ano, onde acadou a 5ª praza no K2 Sub-23. Iago é outro referente nacional saído das augas de Lugo. Ese aplauso forte para Iago García. Moitas gracias, Javier, por axudarnos. Bueno, levamos entregados 20 galardóns, así que antes de encarar a parte máis emotiva desta gala, imos tomar outro respiro máxico, así que volvemos a chamar a Marcos Valdemar, a ver se desta volta non precisamos un dentista. Marcos, o escenario todo teu. Hola, que tal? Como estades? Todos, ahora mismo vou vos a pedir un favor é que saquedes os vosos teléfonos móviles do bolsillo. Todos. Os dai ao fondo tamén, todos, e levantados así hacia arriba. Vamos a facer un xogo todos á vez. Vai ser moi rapidiño. Sí. Non os vexo todos, pero bueno, temos uns cantos, sí? Alguén que teña un teléfono móvil que nos vaya a botar unha man. Apetéceche? Como te chamas? Uxía. Un aplauso para Uxía que ven aquí con nosa escena. Todos os demais que tedes os teléfonos móviles, pedireivos que abrades ahora mesmo a calculadora, sí? Vouche preguntar unha cousa, Uxía. Que é para ti a maxia? Un momento máxico. Pois xa que para ti é un momento máxico, a resposta non está tan mal, ides ver. Xa que para ti é un momento máxico, vamos a intentar que este momento sexa super máxico. Sí? Señala a alguén do público, que en ti queiras. Di onde está máis ou menos para que se ubiquen. A de amarillo. Perfecto. Quero que nos digas un ano que fora importante para ti, máxico. Podías estar viva ou non, é independente. O 2013 foi un ano importante, non? Vamos a poñer todos na calculadora 2013. Sí? Ti estás aquí para facelo comigo e para ver que eu fago o mesmo que a ti, non? 2013. Genial. Outra persona do público. A de antes. A de antes. Vamos a pedir que nos diga un ano tamén importante, pero antes, para que sexa algo que só poidera pasar aquí e agora, quero que lle restes ou lle cambies un número ese ano, para que sexa un número aleatorio. 2005 é o resultado, verdad? Vamos a darlle a sumar todos, pulsamos sumar e poñemos 2005. Sí? E outra personinha máis, só unha máis. El non sabe quen é este. O de atrás, este non, o de atrás. Ti. Para non facelo todo con anos, ti dinos o pin da tua tarxeta de crédito, está ben? Non. Quero que nos digas un número de 4 dígitos que sexa importante para ti, pero podía ser calquera, podía ser teu código postal, os finais do teu número de alguén de quen coñezas, da igual. Dinos. 2018. Vale, vamos a dar a sumar entonces todos e vamos a poñer o 2018. Sí? Sí? Se lle damos a igual, agora mesmo que temos 6.036, non? Todos.
Ninguén sabía que íbamos ter este número, é completamente aleatorio. Pero para cerrar eso e que este momento sexa máis único, vas a poñer aquí números ao azar. Dalle así co dedo, tada sin mirar, onde che vaya o dedo. Máis. Montón de números, Fixadevos, todos estos números. Voulos deletrear con ela para que os poñades. Dadelle a sumar e poñedes 1, 6, 0, 9, 6, 0, 0, 8. 1, 6, 0, 9, 6, 0, 0, 8. Témolo. Se agora lle damos a igual, imos a ver un número que calquera, que podría ser calquera, pero xusto hoxe, se vos fixades nos vosos móviles, é día 16 do mes 10. Ela quería que fora un momento máxico. Este momento está pasando exactamente ás 20:44 da tarde. Increíble. Gracias. Gústame que o sigades co de guapo, está ben. Bueno, espero que para todos os premiados sexa tamén un momento máxico doxe. Para mí foi un placer estar con todos vos. Espero que nos vexamos moi pronto, vale? Marcos, parabéns. Moitas gracias. Increíble o do móvil, Eu ainda estou pensando como puido facer. Hasta mirei se eran as 8:44, pero sí. Bueno, continuamos. Solicitamos agora a presenza no escenario de Alfonso Álvarez Ribeiro, director del Progreso, para que faga entrega dos seguintes premios. Imos coa disciplina de probas combinadas, onde este ano a premiada é Mercedes Vila. Mercedes é a actual campeón de España de pentalón moderno. Fíxose co metal dourado no campeonato disputado en Espuglas de Llobregat. A tesura, xuventude e talento, así que os éxitos están asegurados. Ese aplauso para Mercedes Vila. Imos agora cun deporte que require axilidade, ter moitos reflexos, moito pundonor e, sobre todo, moito fondo físico. Falamos do squash, que vai ser olímpico nos Ángeles, e o gañador este ano vai ser Iago Ascariz. Para este xogador do Monstruíños de Lugo, a raqueta non ten segredos, ya que é un xogador que non para de medrar e cumplir as expectativas de ser unha referencia na canteira do squash lucense, así que damoslle outro aplauso forte a Iago Ascariz. Voltamos ás artes marciais, non podemos esquecernos do taekwondo. Nesta disciplina, a premiada este ano é Valeria Fernández Vilar. A loitadora da Mariña de Juellón, club ligado ao Jiangsu e campeón galega cadete de P8, ademais de medalla de ouro no provincial escolar e tamén con varias medallas en competicións nacionais. Así que, ese merecido aplauso para Valeria Fernández. Grazas, Alfonso. Imos chegando á parte final da cerimonia. Voulle pedir agora a José Tomé, o presidente da Deputación Provincial, que nos bote unha man na entrega de premios. Imos completar o penúltimo bloque e facémolo co tenis. A golpe de raqueta, o noso premiado este ano é Andrés Pereiro. Este lucense que se forma na prestixiosa Academia Global, que dirixe Jofre Porta, desde ben pequeno destacou por amosar o seu talento mesmo en campeonatos internacionais, así que bola de partido para Andrés Pereiro. Seguimos polo tenis de mesa. Nesta modalidade o gañador é Ramón Becerra, un dos mellores xogadores do tenis de mesa na historia da cidade, figura imprescindible do emblemático 10 Portas, que nesta temporada conseguiu o ascenso á Primeira Nacional. En ese éxito, Ramón Becerra tivo moito que ver, así que o aplauso para Ramón. Quieto, presidente, que ainda te necesitamos un premio máis. Imos con outra modalidade que require moita concentración. Falamos de tiro.
aquí o premiado na gala deste ano é Miguel Colmenares. Veteranía e pulso do campeón o que ten Miguel. No mes de agosto conseguiu o metal dourado no Campeonato de Europa de Armas Históricas. Foi o seu terceiro ouro en probas internacionais e tamén foi ouro no Campeonato de España, así que un home que atesoura medallas de ouro. Miguel Colmenares. Grazas, presidente. Agora sí. Xa estamos acabando. Voulle pedir que suba ao escenario o alcalde de Lugo, Miguel Fernández, para entregar os últimos premios. Imos co voleibol, neste caso cun referente do voleibol masculino, falamos de Samuel Barrasa. Recolle o seu premio a súa irmá Andrea, outro diamante do MB, club que ten unha canteira inesgotable. Samuel milita agora nos Cisneros Alter de Tenerife, destacou en todas as categorías inferiores do MB e fixo historia debutar con 15 anos na Superliga masculina. Medalla de bronce coa selección española no Europeo Sub-17. Imos cun deporte moi especial que requiere tamén dunha formación diferente. Falamos do xadrez e aquí o premiado este ano é Pablo López Varela. Este mestre lucense do Taboeiro milita na Escola Luguesa de Xadrez, campeón de España universitario na modalidade de relámpago, campeón no ranking internacional do Fiesta Final AI Ajedrez. Pablo acumula éxitos aló onde compite, así que moitos parabéns, Pablo. Pablo, deu un segundo. Isto non estaba previsto, pero isto de modalidade de relámpago, que modalidade de relámpago? Bueno, pues en ajedrez tenemos principalmente 3 ritmos de juego. Modalidad lenta, que suele ser 90 minutos cada jugador y cada vez que hace una jugada le suman 30 segundos más. Modalidad rápida, que bueno, varía un poco, pero suele ser 10 minutos cada jugador y 5 segundos cada vez que hace una jugada. Y relámpago sería 3 minutos cada jugador y por cada jugada le suman 2 segundos. ¿Cantas horas lle dedicas tío ao ajedrez? Depende un poco del día, pero intento hacer sobre 2, 3 diarias. Bueno, pues damos ese fuerte aplauso a Pablo López. ¡Claro que sí! Imos coa última modalidade deportiva, a gimnasia rítmica. Neste caso, o premio recae sobre Daniela Pena. Daniela é unha figura clave no Porta Norte de Ribadeo, medalla de bronce no Campeonato Galego de Promoción e punta de lanza dunha das mellores xeracións de gimnastas do Clube da Mariña, así que parabéns e moitos éxitos para Daniela Peña. Grazas, alcalde, por axudarnos. Bueno, xa entregamos os premios en 29 modalidades deportivas, case nada, e ainda quedan 2 premios máis. Imos comezar co premio o mellor clube do ano. Aquí poderíamos decir que hai moita competencia, moitos merecerían este galardón, así que se vos parece imos ver un vídeo coa traxectoria dos candidatos. Sociedad Deportiva Sarriana. Ya fue un éxito el ascenso de la Sarriana a la tercera federación. Parecía el techo del equipo lucense, pero no lo pensaron así sus dirigentes, que apuntaron mucho más alto. Se quedó cerca del ascenso a la primera, pero en el segundo intento, en la pasada campaña, firmaron la página más brillante de su historia al conseguir el ascenso a la segunda federación. Después de una brillante liga regular, la Sarriana se plantó en los playoffs sin complejos. Primero eliminó al Racing de Vilalbés, después se deshizo del Estradense y se jugó el salto de categoría con el Pulpileño. La Villa se volcó con su equipo y el 22 de junio, con un gol de Azael en la prórroga, el cuadro lucense se hizo con una plaza nada menos que en la 4ª categoría del fútbol español. Cidade de Lugo Fluvial de Triatlón. Es difícil competir entre la élite, más complicado es ser el mejor, y casi imposible es serlo año tras año. Ese es el mérito del Cidade de Lugo Fluvial de Triatlón, un club que en 2025 se hizo con el título de mejor de España, tanto en categoría masculina como femenina. Lugo siempre ha sido referencia en las pruebas combinadas. Desde que el triatlón se hizo con un hueco en el panorama deportivo español, la ciudad ha sido cuna de éxitos y más concretamente el Cidade de Lugo Fluvial, un club que tiene la seriedad y el trabajo por bandera.
Sin ellos, no sería posible ocupar prueba a prueba, año a año, el lugar más alto del podio. Y lo mejor es que todo apunta a que allí seguirán en el futuro. Se han ganado el derecho a creer en ellos. Burela Fútbol Sala Femenino. El incomparable viaje del Burela Fútbol Sala Femenino parece llegar a su fin. El que fue mejor club femenino de fútbol sala del mundo atraviesa por un momento complicado a nivel económico, lo que se traduce en la pista de juego. Pero en 2025, el conjunto mariñano tuvo tiempo para dejar un último canto del cisne. La situación no era la mejor para competir, pero las pupilas de Julio Delgado hicieron de tripas corazón y firmaron una campaña más que digna. Conquistaron la Copa de Galicia ante un batallador Castro, hicieron un golpe sobre la mesa en la fase final de la Copa de la Reina. Dejaron en el vestuario los problemas a nivel económico y se hicieron con el título después de derrotar en una emocionante final al Melilla. Club Deportivo Lugo Juvenil. No fue 2025 un buen año para el Club Deportivo Lugo, cuyo primer equipo sufrió hasta la última jornada de liga para conservar su plaza en la Primera Federación. Lo logró evitando una catástrofe de la que aún se desconocen las consecuencias, con suspense y sufrimiento. Fue un tremendo alivio para un club que vivió una alegría en el tramo final de la temporada, el ascenso de su equipo juvenil a la División de Honor, la máxima categoría. Un claro 5-1 ante el Ural desató la alegría en el Anxo Carro, una tarde del pasado mes de junio. La cantera goza de buena salud. Compite entre la élite y esa es la mejor noticia para el primer equipo, saber que los cimientos del club son sólidos. Así se puede mirar al futuro con más tranquilidad. Fórmate Vilalba Fútbol Sala. Tardará tiempo en olvidar el año 2025 el Fórmate Vilalba Fútbol Sala, un club que crece paso a paso en la dirección correcta. Sus dos equipos se quedaron a las puertas de la gloria. Les faltó muy poco para dar el salto de categoría, pero ello no mancha ni mucho menos su gran temporada. Especialmente cruel fue el destino con su conjunto femenino, que en su temporada de debut en la segunda división se quedó a 13 segundos del ascenso a la máxima categoría. Un gol del Esplugues acabó con la ilusión de las chairegas, mientras el cuadro masculino cayó en el segundo playoff de ascenso a la segunda división. Dos finales amargos después de dos campañas brillantes. El Fórmate Vilalba hace que el fútbol sala lata con fuerza en a terra xa. O premio o mellor clube do ano, o clube máis votado nesta 19ª edición polos lectores do diario El Progreso é o Fórmate Vilalba Fútbol Sala. Temos con nós o seu director deportivo, Aquini Martínez, e tamén os capitáns César Quijada, Antón Galloso e Martín Vilasuso. Vai facer entrega do premio Blanca de Cora García Montenegro, conselleira delegada del Progreso. Así que imoslle dar ese forte aplauso, claro que sí, cando suban todos os integrantes do Fórmate Vilalba Fútbol Sala, o mellor club do ano na provincia de Lugo. Voulle pedir a Quini, o director deportivo, e tamén algún dos capitáns que se acheguen a min para falar un momentiño. Bueno, Quini, viámoslo no vídeo, 13 segundos os que vos evitaron estar na gloria, pero seguramente ese partido vos fai facer máis fortes de cara a esta nova temporada para seguir tentando, non? Sí, a verdade é que sí. A ver, o deporte moitas veces non é agradecido e tocounos a nós, pero é un claro exemplo tamén de experiencia e que se colla todo o positivo que nos pasou, que hai moitas cousas e hai que seguir pelexando para seguir conseguindo. Sodes un club humilde e non é doado nunha vila como Vilalba, que tampouco é tan grande, ter dous equipos tan competitivos, xa no masculino e tamén no feminino. Sí, a verdade é que sí, non? Dunhos anos cara atrás, bueno, a base de traballo, este traballo de todo o clube, non? É un traballo que levamos facendo xa desde moitos anos
e agora pois estáse vendo reflexado, non? Temos esa sorte que se está identificando con nós e vamos a seguir pelexando para que isto siga crecendo. Hai unha fotografía que nos chamou moita atención, e a canteira. Cantos nenos tedes xa con vos traballando desde ben pequechos para tentar medrar no fútbol sala? Bueno, agora mesmo, entre todo, para non estar dicindo as categorías todas, hai sobre unhas 200 licencias, non? Non está mal, Para ser un equipo de Pobo, bueno, é a capital da Terra Chá, pero para nós é un éxito, non? Temos categorías desde os máis pequeniños hasta os máis adultos e estamos super orgullosos delo. E obxectivos para esta temporada? Buscar ese ascenso, esta vez sí? Bueno, ahora está o listón moi alto, non? Temos a 13 segundos o equipo femenino, pois a ver como o superamos, non? Está claro que vamos a pelexar por elo, é difícil, pero non é imposible. Estamos preparados para poder conseguilo. Pois moitas gracias. Paso que pase, os elevades este galardón máis que merecido e aplauso de toda a cidade de Lugo, o mellor clube do ano, claro que sí, o Fórmate Vilalba Fútbol Sala. Moitas grazas a todos, Bueno, chega o momento máis emocionante desta noite de premios. Imos co último premio da noite, o premio o Deportista Lucense do Ano. Aquí sí que poderíamos facer casi unha aliñación, porque o deste ano dos éxitos na provincia de Lugo é espectacular, pero os nominados son estes. Gonzalo González. Gonzalo González dominó el tenis a nivel gallego en su juventud. Paseó su calidad por las pistas de toda España y cosechó triunfos y gloria. El tiempo pasó, pero no su pasión por su vieja amiga, la raqueta, con la que vive ahora un nuevo idilio. Las llamas se han avivado y a la edad en lo que lo más fácil es separarse del deporte, quedarse tumbado en el sofá, el lucense se marcó el objetivo de formar parte de la élite mundial en su grupo de edad. El reto era ambicioso, complicado, pero no tanto cuando detrás hay esfuerzo y talento. Lo ha conseguido. Ahora son las pistas de todo el mundo las que disfrutan de su juego. Los éxitos llegan uno tras otro para Gonzalo, uno de esos deportistas que lo serán toda la vida. Adrián Ben. Es complicado encontrar un atleta que compita mejor que Adrián Ben. El mariñano es un seguro de vida en las grandes competiciones y en este 2025 lo ha vuelto a demostrar. Después de dejar los 800 metros con un quinto puesto en unos Juegos Olímpicos y un sexto y un cuarto en campeonatos del mundo, decidió dar el salto al 1500, la prueba reina del medio fondo. Primero se proclamó campeón de España y con ese título se presentó en la gran cita del año, el Campeonato del Mundo de Tokio. Partía con el 32º mejor tiempo entre los participantes, pero a la hora de la verdad, a la hora de correr, afloró el crack que tiene dentro. Se metió en la final y acabó en la 8ª posición. Un competidor nato. Héctor Vázquez. Ninguna especialidad como el piragüismo ha dado más alegrías al deporte lucense. La ciudad puede presumir de medallistas olímpicos y mundiales forjados en aguas del Miño, las mismas en las que, poco a poco, empieza a escribir su leyenda Héctor Vázquez. El palista lucense derribó la puerta al proclamarse campeón de España Junior en Sevilla. Fue su primer paso en la élite y el billete para alcanzar la internacionalidad. Así, con la selección española, se quedó a las puertas de las medallas en el Campeonato del Mundo Sprint y en el de maratón. Y es que Héctor Vázquez destaca en todas las especialidades. El piragüismo lucense tiene razones para creer que los éxitos continuarán en el futuro próximo. Uxía Folgueira. El sueño de Uxía Folgueira es ambicioso. Quiere participar en unos Juegos Olímpicos. No será fácil, pero la karateca lucense se ha ganado el derecho a marcarse ese objetivo. Después de conseguir una medalla de plata en una cita de la Liga Mundial disputada en Croacia, con solo 13 años, ya sabe lo que es acudir a convocatorias de la selección española en las categorías cadete y junior. La deportista del club Shihan lleva destacando desde que dio sus primeros pasos en el tatami, cuando tenía solo 4 años. A su talento suma esfuerzo y dedicación. Esa es la receta que le ha llevado a competir en pruebas a nivel mundial y la misma que, si el destino le es favorable,
le llevará algún día a estar en unos Juegos Olímpicos. Lucía Pardo. España es una potencia mundial en el fútbol femenino. Los éxitos a nivel de selecciones y clubes son una constante y la Liga Femenina presume de ser una de las mejores del planeta. En ella compite una lucense, Lucía Pardo, que lleva el fútbol en la sangre, pues su padre fue portero y dio sus primeros pasos en el Milagrosa y en el Friol antes de recalar en el Madrid Club de Fútbol Femenino. Con el equipo madrileño se convirtió en la autora del primer gol en la historia de la competición en septiembre de 2022. La pasada temporada dio un paso más en su brillante carrera al fichar por la Real Sociedad, un equipo que acostumbra a transitar por la zona media-alta de la tabla. Y allí es donde luce su clase partido a partido Lucía Pardo, entre las mejores. Bueno, todos merecerían o premio polo que fixeron esta temporada, pero mandan os votos dos lectores, así que o premio deportista lucense do ano é para Uxía Folgueira. Unha karateca en mayúsculas. Uxía non deixa de gañar, este ano logrou a prata na Kata Sub-14 nesa Youth League, campeoa en todas as categorías galegas nas que competiu, tanto en Kata como en Kumite, e é a única galega da historia en ter dúas medallas na modalidade de Kata na Youth League. Así que, damos outro forte aplauso a Uxía Folgueira. Queres entrevista ou vas ler discurso? Pero eso será para cando gañes a dúas medallas olímpicas, de momento. ¿O qué? Bueno, vamos a deixar que lea e logo facemos unhas preguntas. Veña. Deixoches. Buenas noches a todos y a todas, autoridades y deportistas. En primer lugar, quiero dar las gracias al Progreso por seguir año tras año valorando el esfuerzo, trabajo y sacrificio de todos los deportistas de Lugo. Para mí es un gran honor recibir este premio, y más cuando he estado nominada con deportistas de este nivel. Enhorabuena a cada uno de vosotros, sois increíbles. Sé que tengo solo 13 años y que el camino acaba de empezar, pero sé que si quiero conseguir algo no vale con desearlo. Hay que trabajar muchísimo. Por eso, este premio no es solo mío. Detrás hay muchas horas de esfuerzo, de sacrificio y de ilusión, tanto mía como de mi familia, de mis entrenadores y de todas las personas que me han acompañado por el camino. Mi deporte quizás no sale todos los días en la tele, ni tiene los patrocinadores más grandes. Y justamente por eso, cada pequeño triunfo, cada pasito que damos tiene un sabor especial. Es muy importante que sigáis apoyando y dando visibilidad al deporte base, porque ahí es donde las niñas y los niños empezamos a soñar. Es clave que continuéis acompañándonos, porque en este camino aprendemos cosas muy valiosas: la disciplina, el respeto y el compañerismo. Este reconocimiento me da una energía increíble para seguir entrenando con más ilusión y para representar a Lugo y a Galicia con todo mi orgullo. Y ojalá sirva para que más gente mire esos deportes que, aunque no son tan famosos, están llenos de gente increíble que lucha con la misma pasión. A mi familia, a mis entrenadores y a mis compañeros, a todos los que me habéis animado y creído en mí, gracias. Vuestra confianza es el mejor impulso para seguir soñando a lo grande. Muchas gracias. Ti queres me quitar a mí o traballo tamén, non? Bueno. Eso escribíchelo ti con 13 anos? Sí, sí. Carai, saca boas notas a rapaza tamén, non? Bueno, a ver, contame, cantas horas, Uxía, lle dedicas ti ao teu deporte? Pues la verdad es que muchas. A la semana entreno 13 horas o más a veces. 13 horas diarias? No. Semanais. Sí, a la semana. Bueno, saben que me botastes aí un recado co da tele, que falamos pouco das artes marciais, tamén as autoridades, que precisamos máis patrocinios. Onde te ves de aquí a 4 anos? Ou a 5 anos? Porque xa miramos no vídeo que compites xa con rapazas maiores que a ti. Cal é ese obxectivo, ese chanzo que che gustaría alcanzar? Pues ya que estoy en la selección española, me gustaría representar a España en un mundial o en un europeo y más adelante poder ir a unas olimpiadas. Eso, o de xogar uns xogos, non? Estar nos xogos a hacer unhas catas aí, eso sería espectacular, non? Sí, la verdad es que sí. A máis España é unha potencia neste deporte. Sí, la verdad es que España últimamente está ganando muchas medallas en este deporte y la verdad es que es bueno y la verdad que esto nos favorece para poder ir a unos Juegos Olímpicos, ya que dentro, bueno, en Los Ángeles el karate no va a ser olímpico.
Bueno, Uxía, fixeche un discurso perfecto, levas 2 premios, o mago contou contigo pro da calculadora, noite redonda e o aplauso para ela, a deportista do ano, Uxía Folgueira. Parabéns. Bueno, hai uns pais aí que están moi orgullosos como para non estalo. Estamos a piques de rematar. Voulle ceder agora a palabra para pechar esta gala a Blanca de Cora, conselleira delegada del Grupo Progreso, así que Blanca, cando queiras. Boas noites a todos, autoridades, patrocinadores, premiados, amigos e amigas. Non quixera comenzar esta breve intervención sen darlle os parabéns a todos e cada un dos premiados esta noite e dun xeito especial a Uxía Folgueira e o Grupo Fórmate Vilalba Fútbol Sala, que foron os gañadores absolutos desta festa do deporte que organiza el Progreso e que camiñan xa cara a súa 20ª edición. O triunfo da karateca Uxía Folgueira ven darlle visibilidade ao papel cada vez máis relevante da muller na actividade deportiva e na sociedade, rompendo todo tipo de barreiras. E o de Fórmate Vilalba Fútbol Sala pon en valor o traballo en equipo, fundamental para acadar calquera obxectivo. Foi unha gala esta na que, como en anos anteriores, quixemos celebrar o esforzo, o talento e a dedicación dos nosos e as nosas deportistas. Porque hoxe non só entregamos premios, senón que, sobre todo, entregamos o noso recoñecemento ás horas de adestramento, aos madrugóns, aos sacrificios persoais e familiares, porque detrás de cada deportista sempre hai unha familia que o apoia. Ao traballo dos seus adestradores, as derrotas que ensinan a levantarse e a seguir loitando, as lesións que moitas veces xeran frustración, pero tamén aprendizaxe. As vitorias que motivan. En definitiva, celebramos esa gran lección de vida que é o deporte, que ten momentos bonitos e outros que non o son tanto, pero que seguramente son igual de enriquecedores e permiten ir medrando como deportistas, pero sobre todo como persoas. Por iso, anímovos a que sigades adestrando, aprendendo e disfrutando, porque representades os valores máis nobres, a superación, o compañeirismo e o respecto, que deben ser sempre os piares da vosa trayectoria vital e deportiva, que oxalá teña unha exitosa continuidade que permita levar con orgullo o nome de Lugo por España e o mundo adiante. A fin de contas, estes premios non son unha meta en si mesmos, senón que deben ser un estímulo e un acicate de cara a un futuro que auguramos brillante. Non teñades dúbida que desde el Progreso seguiremos apostando polo deporte base. Como pon de manifesto a recente incorporación á nosa oferta informativa do suplemento Líder e das páxinas especiais que elabora Fútbol en Lugo. Así que continuaremos prestando moita atención á vosa trayectoria e a outros moitos deportistas que hoxe non resultaron premiados, pero que seguramente o serán en próximas edicións destes galardóns. Remato xa, dándovos os parabéns a todos e a todas, agradecendo a vosa presencia e lembrando unha frase inspiradora do medallista olímpico Matt Biondi, que quizáis resuma o espírito desta noite. A persistencia pode transformar o fracaso nun éxito extraordinario. Moitas gracias a todo, en especial a Nico Martínez polo esforzo que fixo viaxándose desde Sevilla para acompañarnos. Gracias. Moitas grazas, Blanca. Rematamos xa. Parabéns a todos os premiados. máis aló dos trofeos, creo que levamos tamén algunhas aprendizaxes desta gala. Tamén me gustaría destacar o exemplo de Nico, só non por vir aquí facendo tantos kilómetros, senón polo seu discurso, ese exemplo de superación, esa ensinanza para non frustrarnos cando as cousas non saen. Tamén, noraboa a Uxía, a seguir crecendo, só escoitala falar deixa ben claro que ten o patrón moi claro do que ten que facer e de como se poden acadar grandes éxitos tendo disciplina. E tamén parabéns ao equipo Fórmate Vilalba, quedaron a 13 segundos da gloria,
pero creo que hai que seguir tentando, é un premio máis que merecido, así que oxalá este ano poidades conseguilo. Parabéns a todos, moitas grazas pola vosa presencia e ata o próximo ano. Gracias. Así que ide subindo todos ao escenario para que os fotógrafos poidan facer unha foto.